Eu xogaba balonmán. Como deixou de haber equipo feminino de balonmán porque éramos poucas, empecé a xogar ao fútbol sala. E despois deixou de haber equipo de fútbol sala porque éramos poucas, <laughs> entón acabei xogando fútbol. Ah, veña, por onde? Nos equipos femeninos da nosa categoría estamos todos bastante disgustados co que fixo a federación con nós, que foi un trato de discriminación total. Desfixéronse dous equipos antes de empezar, porque non hai rapazas. E as rapazas que xogan ben van aos equipos bos. Sabes? Tú mañá tes dúas nenas que che xogan ben aquí e con 16 anos xa se están levando a xogar a Vigo. En Vigo sí, en Vigo hai equipos, pero o resto. Opino que a federación obrou de moi mala forma porque os calendarios fanse nun día, entonces ao saber que tiñan tres equipos de baixo neste grupo, tiñan que haber reagrupado os outros dos grupos e facer unha liga de 15, 16 ou de 18 equipos en cada grupo e facer solo dos grupos. O que pasa é que a federación puxa moito polos grupos de Vigo. Eu conozco un equipo que tamén eran poucos na liga, en terceira regional, no grupo 21, creo que é o último de todos tamén fixeron ida, volta e ida, pa ter máis partidos que xogar, que podían facer o mesmo con nós. Tamén o problema é que, por exemplo, si hai un equipo masculino, o sea, un equipo que teña masculino e femenino, os dous equipos teñen que ascender, que o equipo que vai desaparecer porque non se pode afrontar dous ascensos vai ser o femenino. Que este ano pasou, por exemplo, o Choco desfíxose por eso. El año pasado, en primera división en Liga Gallega, conseguimos meternos en la fase de ascenso a nacional. Competimos lo mejor que pudimos en la fase de ascenso, no se consiguió el ascenso y el club en el que estábamos a final de temporada nos requiere por una reunión en el cual se nos informa por parte de nuestro delegado que el equipo del siguiente año ya no es que no fuera a competir en la división en la que se mantuvo, que era Primera Gallega, sino que le iban a descender a la segunda división. Prefirieron invertir en masculino que en femenino. Fue algo que es lo que pasa siempre, lo que primero deshacen de los equipos es el femenino. Desgraciadamente es así. Hace 20 años, 20, 17 años, el fútbol femenino estaba subvencionado por diputaciones o por ayuntamientos. Entonces todos los equipos de pueblitos pues hacían su equipo femenino. ¿Por qué? Porque estaba subvencionado y con ese dinero subvencionaban el equipo masculino. Potencian el fútbol y el deporte femenino por políticas dedicadas a la igualdad de la mujer, no porque sea un deporte común, ni por tratar el deporte femenino como es con normalidad. Yo que soy peluquera, pues a veces eso de que me comentan, ah, haces deporte, tal, yo sí hago deporte, y bueno, yo es que mi deporte es un poco tal, y dicen, sí, porque yo es que juego a fútbol. Y dicen, oh, tú juegas a fútbol, qué raro que tú juegues al fútbol si es peluquera, tal. Y pues sí, eso, a ver, es un deporte como cualquiera, como puedes hacer bicicleta, como puedes hacer balonmano, como puedes hacer fútbol, natación, es deporte de mujer, a ver, no... A ver, os estereotipos están ben para rompelos. O sea, tú dices xoga ao fútbol e todo o mundo é en plan, vale, pois vai andar todo o día en chándal, todo o día en tenis, vai ser super masculina, vai ser lesbiana, e de repente no, de repente tes posto un vestido, posto uns tacóns, temos desde, pois eso, desde a que chega un domingo arrasando en minifalda e maquillada, a que chega en chándal e tenis, e non pasa nada. Yo dentro del vestuario para mí son futbolistas, no diferencia entre masculino o femenino, son futbolistas para mí. Que agora sí que xa se nos ve de outro xeito, pero eu cando empecé. Sí que se veía como, ah, marimacho, ah, sempre. Pero bueno, hoxe en día non encontro que haxa tanto, creo que vamos avanzando moito nese aspecto. Tienen que demostrar más cosas que los chicos. O sea, realmente ellas, a la hora de llegar, entrenar y marchar, no lo pueden hacer. Sí é certo que están máis implicadas, pero eu creo que é porque teñen menos axudas, hai menos afición, hai menos axudas, entón, se queren facer algo teñen que implicarse, porque senón é moi difícil. Ou buscar a alguén que nos axude, elas incluso pois implican a familiares, a amigos, a tal, arrastran a xente, porque que senón é moi difícil. Realmente a los medios lo único que le interesa es vender. No es rentable para, no van a vender periódicos ni van a tener más audiencia por sacar el deporte femenino. Un masculino si lle pasa esto, unha liga de terceira regional que si que fan dous equipos, saen nos medios, van á federación, danlle mil voltas ata que ao final lle arreglan o calendario ou fan algo. E con nós, pois, <laughs> aí quedou, que estamos contando unha liga de anécdota. A ver, eu creo que máis que repercusión nos medios, que está ben, pero antes de que saia nos medios, terase que fomentar o deporte de base, porque non vale de moito que ver o Boquete saia no Marca 5 ou 6 veces ao mes, si despois vas mirar un equipo alevín ou equipo infantil e hai dúas nenas xogando. Cada año estamos mejor. Mucha gente no sabe, pero somos auténticos <laughs> referentes a nivel sub-17 y sub-19. Somos campeonas de Europa, somos subcampeonas del mundo. Nuestras niñas tienen mucho talento, tienen mucho nivel, pero algo pasa a partir de los 16, 17, 18 años, donde pues en España dejan de evolucionar y en otros países pues continúan. Bueno, o baloncesto ahora sí porque gañaron, entón como gañan están de moda, pero antes de chegar a gañar, supoño que terían un proceso no que ninguén lles fixo caso. Botaron moitos anos gañando que ninguén lles fixo caso. Ninguén lles fixo caso. A selección de balonmano femenina tamén é unha selección potente, tamén san nas noticias, as leonas, pois o día que gañen e os dous días seguintes. A Mireia Belmonte sae nas noticias, sairá esta semana porque gañou 4 ouros, e volverá a sair dentro de 2 anos cando volvan ser os mundiales ou dentro dun ano cando sea o europeo. Hasta aí non vai volver a salir. Eu creo que dentro de 10 anos ou así, eu penso que sí, que chegará un punto que as mulleres estarán aí. Porque, xa, miras, aquí no noso club xa hai neniñas que dices ti, Dios, como xogan, no? E veñen a miralas, e dices ti, pois dentro de 10 anos esas chicas atraerán a máis. Como he dicho antes, el fútbol femenino está evolucionando muchísimo, tienen y tendrán cada vez más oportunidades y un mejor futuro, y es cuestión de ellas, si quieren aprovecharlo, si tienen ambición y si realmente quieren, al menos ahora, es posible, y eso debería de motivarlas.